Marchamo de calidade e promoción do galego. As áreas de promoción económica e o Servizo de Normalización Lingüística de Rianxo, xunto coa Asociación Rianxera de Empresarios, son os promotores desta novidosa campaña, baixo o lema En Rianxo ao noso xeito. Trátase dunha iniciativa que ten unha dobre finalidade. Por unha banda, a dinamización do comercio e hostalería local, e por outra, fomentar o uso do galego. Nos embarcamos nesta campaña de dinamización lingüística en Rianxo ao noso xeito, expresando esa autenticidade, ese querer vender os produtos rianxeiros e a gastronomía rianxeira e o bo facer da hostalería e relacionalo evidentemente con esa arte tan nosa e tan propia como é o xeito. Aquí en Rianxo gran parte do comercio xa usa a lingua galega como base, pero logo cabe duda que potenciar un pouco máis, dando como, por decirlo así, unha marca de distintivo é importante. E, bueno, esperemos que a campaña funcione e que todo funcione a favor do Concello e a favor da dinamización do comercio rianxeiro. A campaña terá varias fases ao longo do ano. A primeira delas levarase a cabo de inmediato e consistirá no reparto dunhas pegatinas identificativas co lema da campaña, así como tamén outros produtos. En principio vai haber distintas actividades para que efectivamente os comerciantes vendan os seus produtos na nosa lingua vehicular e que teñamos por así decirlo, unha señal de identidade. Na iniciativa tomarán parte non só aqueles locais hostaleiros e comercios integrados na ARE, senón que estará aberta a todos os establecementos que o desexen.